Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 16. O efecto Coriolis demostra que a Terra é un globo xiratorio? Tamén a mediados do século XIX, outro francés chamado Gaspard Gustave Coriolis conduciu varios experimentos mostrando o efecto da enerxía cinética nos sistemas xiratorios, o que desde entón se foi mitoloxizando como proba da teoría heliocéntrica do cosmos. A miúdo dise que o efecto Coriolis causa que lavabos e inodoros no hemisferio norte, ao drenar, xiren nunha dirección, mentres que no hemisferio sur fai que xiren de maneira oposta, o que proporciona unha proba da terrabola xiratoria. Unha vez máis, sen embargo, ao igual que cos péndulos de Foucault, que xiran para calquer lado, os lavabos e inodoros en calquera de ambos hemisferios non xiran consistentemente en ningunha dirección. Nunha mesma casa encontramos que lavabos e inodoros xiran en direccións opostas dependendo por completo da forma do lavabo e o ángulo de entrada da auga e non da suposta rotación da Terra. ScienceHowStuffWorks.com di: mentres algúns lle dan sentido á premisa de que o xiro da Terra cara ao leste faría que a auga do inodoro tamén xirara, en realidade, a forza e a velocidade a que a auga entra e sae do recipiente é demasiado grande como para que sexa influenciada por algo tan minúsculo como un só xiro a 360 graus no lapso dun día. De feito, o efecto Coriolis non xoga un papel máis importante nas descargas do inodoro ou do lavabo que sobre o xiro dos CDs no teu equipo de música. As cousas que realmente determinan a dirección na que a auga sae do teu inodoro ou do teu lavabo son a forma do recipiente e o ángulo no que o líquido ingresa inicialmente a ditos recipientes. Aínda que as principais publicacións científicas admiten que o chamado efecto Coriolis non ten absolutamente ningún efecto sobre o comportamento da auga en lavabos e inodoros, isto non disuade os estafadores oportunistas e demais tramposos no Ecuador, onde os turistas lles fan un popular truco utilizando un fregadeiro portátil para supostamente probar este efecto Coriolis. Primeiro o showman establece o seu fregadeiro xa cheo de auga perfectamente ao longo da liña do Ecuador. Logo tira do tapón de drenaxe mostrando á súa audiencia como a auga se escorre directamente polo burato. A continuación recollen o seu fregadeiro portátil e moven o seu crédulo público varios metros ao sur, dentro agora do hemisferio sur, explicando como o efecto Coriolis fará agora que a auga xire no sentido das agullas do reloxo polo desaugue. Esta vez, deliberadamente, verten auga no fregadeiro desde o lado da man esquerda e tiran rapidamente do tapón de drenaxe mentres a auga aínda xira no sentido das agullas do reloxo, desde o ángulo en que se verteu. A continuación, volven a levantar o fregadeiro e moven o espectáculo de maxia uns metros cara ao hemisferio norte, explicando como a auga agora xirará en sentido contrario ás agullas do reloxo. Para concluir o espectáculo, logo verten auga no fregadeiro desde o lado da man dereita, asegurándose de tirar rapidamente do tapón, mentres a auga segue xirando en sentido contrario ás agullas do reloxo. Tamén se di que o efecto Coriolis afecta ás traxectorias das balas e os patróns climáticos, supostamente causando que a maioría das tormentas no hemisferio norte roten en sentido antihorario e que a maioría das tormentas no hemisferio sur xiren no sentido das agullas do reloxo, que as balas das armas de largo alcance tendan a irse cara á dereita do obxectivo no hemisferio norte e irse á esquerda no hemisferio sur. Sen embargo, seguen sendo outra vez os mesmos problemas. Non todas as balas e non todas as tormentas mostran invariablemente este comportamento e, polo tanto, non pode usarse razonablemente como proba de nada. Moitos francotiradores profesionais declararon inequívocamente que nunca teñen que factorizar ou compensar por este suposto efecto Coriolis. As balas de francotirador, en realidade, vense afectadas polo vento, a temperatura, a humidade, a presión barométrica, a apertura de visión e o erro humano, e non polo suposto xiro da Terra.
de snippershide.com, disparei a 2000 metros e quen diga que o efecto Coriolis é un factor é un mentiroso. Vento, vento e máis ventos cruzados influirán na túa bala máis que calquera outra cousa. En snipperforms.com disparo a distancias de ata 3000 yardas, 2,7 km, e aínda nunca experimentei a necesidade de calcular o efecto de Coriolis. Matei un cervo a 1000 metros e nunca algo que saíra mal podería atribuirse ao efecto Coriolis. Irónicamente, as mesmas persoas que afirman que as balas de francotirador se ven afectadas polo xiro da Terra son as mesmas persoas que proclaman que avións helicópteros e globos aerostáticos non se ven afectados polo xiro da Terra porque toda a atmósfera está de algunha maneira adherida máxicamente á Terra, sendo arrastrados e xirando perfectamente xunto a ela. Estes defensores da Terra globo non poden soster ambas cousas. Ou a atmósfera é independente da suposta rotación da Terra e pode afectar a traxectoria das balas, ou a Terra e a atmósfera se moven perfectamente xuntas e, polo tanto, non poden ter ningún efecto sobre as traxectorias das balas. Se afirman o primeiro e a atmósfera é independente da suposta rotación da Terra, entón os helicópteros deberían poder simplemente flotar quietos no seu lugar e en 12 horas percorrer a metade do mundo. Se pretenden o último, que a Terra e a atmósfera se moven xuntas, entón están admitindo que o chamado efecto Coriolis é inexistente e non podería ter ningún efecto sobre as balas ou os patróns climáticos. 17. A sombra do monte Rainier proba o globo? Hai varias fotografías do monte Rainier en Washington durante o amencer e o atardecer que mostran o que parecen ser nubes iluminadas desde abaixo proxectando a sombra da montaña cara arriba. Os crentes do globo a miúda citan estas fotografías como proba de que o sol debe estar físicamente debaixo da capa das nubes para causar este efecto, e que, polo tanto, a Terra se confirma como un globo porque no modelo da Terra plana o sol nunca cae físicamente debaixo do horizonte. Só a primeira vista isto pode parecer unha suposición razonable, pero unha maior investigación sobre o fenómeno revela o contrario. Para empezar, hai un sinfín de exemplos de fotos e vídeos que mostran unha luz de ambiente ou reflexada iluminando superficies desde abaixo e proxectando sombras de obxectos cara arriba. Aínda que a fonte de luz física real estea moi por encima de ambos. Un exemplo común disto é a luz do sol do mediodía que brilla a través dunha ventana reflexándose no chan e proxectando sombras dos mobles no teito da habitación. Neste caso, a fonte da luz está moi por encima dos mobles e da casa, aínda que o cuarto é iluminado desde abaixo e as sombras dos mobles se proxectan cara arriba. Polo tanto, este efecto pode ocorrer e ocorre regularmente sen que a fonte de luz necesite caer físicamente debaixo do obxecto e da superficie en cuestión. En todas estas fotografías, a parte superior da montaña está por encima da liña de nubes, polo que a sombra que os crentes do globo asumen que debe ser a parte inferior da montaña que se proxecta cara arriba, podería ser facilmente a parte superior da montaña sendo proxectada cara abaixo. É só un sesgo confirmar que debe ser o primeiro, aínda que unha observación máis detallada mostra que é definitivamente o último. Vídeos en timelapse de tales amenceres e atardeceres de montaña, a diferencia destas fotos minuciosamente seleccionadas, mostran que en realidade a sombra sempre está sobre as nubes desde o momento en que aparece por primeira vez ata o último momento en que se esvaece ao lonxe. En ningún momento durante a existencia diurna da sombra sucede que pase de proxectarse cara abaixo sobre a parte superior das nubes a proxectarse cara arriba sobre os seus fondos, como debería suceder no modelo do globo. Ademais, se o sol estivera realmente descendendo por debaixo da altura da montaña na posta do sol
e proxectando as súas sombras cara arriba, as imaxes do time-lapse terían que mostrar que a sombra primeiro comeza a proxectarse nas nubes máis lonxanas cerca do horizonte e logo retrocede cara ás máis cercanas. Pero en realidade, o que sempre sucede é que a sombra comeza a súa proxección ao mediodía sobre as nubes máis próximas e exténdese lentamente cara ao horizonte antes de desaparecer ao atardecer. Da mesma maneira, ao amencer sucede o contrario e a sombra comeza xa completamente extendida cara ao horizonte e vaise encollendo lentamente ata desaparecer ao mediodía. Polo tanto, en lugar de ser unha proba da Terra esférica, estas observacións son en realidade completamente incoherentes co modelo do globo e só son posibles nunha Terra plana onde o Sol sempre está físicamente por riba das nubes. 18. A ponte do lago Pontchartrain mostra a curvatura da Terra? Hai varias fotografías e vídeos de calzadas elevadas e liñas de transmisión do lago Pontchartrain en Luisiana que mostran o que para os entusiastas do globo é a proba visual da curvatura da Terra. En ditas imaxes, a ponte e as liñas de transmisión, cando se ven desde certo ángulo e altura, parecen curvarse cara abaixo a medida que tenden cara ao horizonte e esta aparente curvatura afírmase que é a proba do globo. O primeiro que se debe notar ao considerar estas imaxes é que a curvatura non é de todo uniforme como debería selo nun globo terráqueo. Polo contrario, case non hai curvatura aparente no primeiro plano e hai demasiada curvatura no fondo cerca do horizonte. Se se traza un círculo completando a curva nestas imaxes, queda claro que ditas imaxes non poderían estar mostrando a curvatura dun globo de case 25.000 millas de circunferencia. A ponte en sí ten pouco menos de 24 millas, 38,6 kilómetros de largo, e un círculo trazado sobre a sección radicalmente curva cerca do horizonte representaría un globo diminuto de só uns poucos centos de millas de circunferencia como máximo. Isto mostra que a suposta curvatura é en realidade un fenómeno óptico e non físico. De feito, colocando unha serie de bloques idénticos nunha mesa plana e filmando desde unha altura e ángulo similar, pódese lograr exactamente o mesmo efecto visual de curvatura aparente. Visualmente, parece como se os bloques cara á parte posterior da mesa se acorten ou que a mesa mesma se estivera curvando cara abaixo. Pero en realidade sabemos que a mesa é perfectamente plana e os bloques teñen a mesma altura. Ao igual que as torres de transmisión do lago Pontchartrain, visualmente parece como se no fondo foran cada vez máis curtas ou que o lago mesmo se estivera curvando cara abaixo, pero en realidade sabemos que as torres son todas de igual altura e que o lago Pontchartrain é perfectamente plano. Como sabemos que o lago Pontchartrain é perfectamente plano? Porque a auga non ten a capacidade física de mostrar convexidade sobre a súa superficie. Toda a auga, cando está contida e non perturbada, forma un nivel horizontal na súa superficie e é incapaz de manter calquer tipo de curvatura ou diferencias de altura. Xa sexa un vaso, unha bañeira, unha piscina, un lago ou un océano, a física natural da auga segue sendo a mesma. Os defensores do globo proclamarán que a mítica forza de gravidade de algunha maneira fai que os lagos e océanos convenientemente se dobren en conformidade coa súa fantasiosa terrabola, aínda que convenientemente, por suposto, só a unha escala demasiado grande como para recrealo. En realidade, sen importar a escala, todos os corpos de auga non perturbados e contidos son demostrablemente planos, incluídas as 24 millas, 38,6 kilómetros de extensión do lago Pontchartrain. Isto volvese obvio cando se ve en altitude que todo o lago e a calzada elevada se poden ver cun horizonte perfectamente plano sobre eles. Co uso de globos de gran altitude volvese aínda máis evidente a medida que se alcanzan alturas de máis de 120.000 pés, 36,5 kilómetros.
desde onde un é capaz de ver centos de millas en todas as direccións. Irónicamente, cando se lles confrontan estes horizontes planos aos defensores da Terra globo, usan a excusa exactamente oposta e, sen importar a altitude, sempre reclamarán que non se está o suficientemente alto para ver a curvatura. Noutras palabras, proclaman que estando situados a nivel do chan, o lago Pontchartrain e as torres de transmisión do lago Pontchartrain dóbranse sobre a curvatura física do seu globo a só 2 docenas de millas de distancia, pero a grandes altitudes, onde podemos ver por centos de millas en todas as direccións, de algunha maneira non é o suficientemente alto ou lonxe para ver a curvatura. 19. Como funcionan os mapas, as brúxulas e a circunnavegación na Terra plana? Existe un mito popular que se ensina aos alumnos da escola e que a maioría dos adultos aínda hoxe cren, polo cal a xente ao largo de toda a historia viaxou en liñas perfectamente rectas cara ao leste ou cara ao oeste e finalmente chegaron de volta ao seu punto de partida. Anúnciase isto como proba da Terra globo e proclámase que centos de aventureiros desde Magallanes completaron as circunnavegacións exitosamente. Pero a verdade é que nunca ninguén na historia viaxou nunha liña perfectamente recta e regresou ao seu punto de partida. Todas as circunnavegacións exitosas na historia, xa sexa por mar ou aire, seguiron o mesmo patrón, que é navegar ou voar pola ruta máis conveniente de porto a porto, parando para abastecerse de provisións e repostar ata que se realizou un círculo completo. Ningún só navegante ou aviador na historia viaxou ou puido viaxar só na mesma dirección perfectamente recta e chegar máxicamente de volta a onde comenzou. Esta ridícula mentira faise obvia cando se examina criticamente, pero cando se ensina aos nenos dobrega e distorsiona as súas mentes para que acepten o adoutrinamento do globo. A diferencia dos puntos cardinais das brúxulas e ou da rosa náutica, norte, sur, leste e oeste non son no planeta simples liñas rectas separadas por 90 grados. O norte, en lugar de ser unha flecha que dispara cara arriba, é en realidade un punto central. O punto central de toda a Terra, coñecido como o Polo Norte xeográfico. Está situado directamente debaixo de Polaris, a estrela do Polo Norte. A única estrela inmóvil nos ceos, que marca o punto central norte exacto do ceo. O sur, en lugar de ser unha flecha apuntando cara abaixo, é en realidade cada liña tanxente ao punto central norte ou, noutras palabras, cada liña recta que se extende cara afora desde o polo norte e se dirixe cara ao sur. Leste e oeste, en lugar de ser flechas orientadas cara á dereita e cara á esquerda, son en realidade círculos no sentido das agullas do reloxo e no sentido contrario ás agullas do reloxo, arredor do polo. O sol, a lúa e as estrelas nacen no leste e póñense no oeste, facendo círculos perfectos sobre e arredor de nós todos os días. Como se pode observar, viaxan en traxecto circular cara ao oeste, sobre e arredor da Terra, e non viaxan en dirección recta cara á esquerda como suxire unha rosa náutica. De igual modo, desde a antigüedade, os navegantes usaron a Polaris para guiar as súas naves sabendo que Polaris era o polo norte-oeste. Ao sur viaxábase dándolle a espalda a Polaris. O leste significaba viaxar mantendo o ombro esquerdo a 90 grados con respecto a Polaris, e o oeste significaba viaxar mantendo o ombro dereito a 90 grados da estrela polar. Todas as circunnavegacións na historia foron cara ao leste ou cara ao oeste, nunca cara ao norte ou cara ao sur, porque isto último é xeográficamente imposible. Da mesma maneira, voos do hemisferio sur desde Australia a América do Sur ou desde Nova Zelanda a Sudáfrica, por exemplo, nunca voan a ruta máis corta e directa nun globo, que debería ser cara ao sur sobre a Antártida. Afírmase que isto se debe
a que tales voos supostamente serían demasiado fríos para calquer avión, pero a realidade é que as rutas son xeográficamente imposibles porque a Antártida non é un pequeno continente de xeo confinado na parte inferior dunha terra esférica e xiratoria. A Antártida é, en realidade, o perímetro exterior sur da nosa terra plana e inmóvil que rodea os outros 6 continentes. Sen embargo, ata onde se extende realmente a Antártida cara ao sur e como termina o que existe máis alá é algo descoñecido e ocultado para o público en xeral, e, polo tanto, non existe un mapa da Terra plana completamente preciso ou completamente funcional, nin podería existir sen que antes se lle permita á xente unha exploración completa e independente no Ártico, Antártico e en todas partes. Non obstante, hai varios mapas que funcionan como boas axudas visuais para aproximar a xeografía da nosa Terra plana estacionaria. O novo Mapamundi estándar de Gleason de 1892 e o Mapamundi aéreo de Hammond de 1945 son dous deses mapas. Estes mapas, chamados mapas equidistantes acimutales, utilízanse na práctica da navegación e pódense encontrar nos logotipos da Organización Mundial das Nacións Unidas, na Organización Mundial da Saúde, na Organización Internacional Marítima e na Aviación Civil Internacional. Eles pretenden que estes son simplemente representacións bidimensionais dunha terra esférica co polo norte no punto central e afirman que estes mapas se fixeron aplanando o globo. Pero o certo é todo o contrario, e o globo, especificamente o así chamado continente da Antártida, foi feito ao esferizar a nosa terra plana e aplanando o expansivo perímetro exterior nun apretado continente de xeo de forma extraña debaixo da bola, mantendo fora do alcance do público en xeral mediante o límite de acceso imposto polo coñecido Tratado Antártico Internacional.